Eu vin bailar o cuco do aro dunha xudiña, tamén pode ser verdad, como pode ser mentira. Ai, a la, ai, a la, ai, a la, Para mar abaixo vai un cereixal que bota cereixas no mes de Nadal, no mes de Nadal, no mes de Nadal. Polo mar abaixo vai un cereixal, vai un cereixal que bota cereixas no mes de Nadal, no mes de Nadal, no mes de Nadal. Polo mar abaixo vai un cereixal. Hecho de dar queridiño Hecho de dar que o teño, hecho de dar queridiño, o anillo do meu dedo. Ai, a la, ai, a la, la. Eu amais ti corazón Eu amais ti corazón, por donde imos arjamos, por donde non imos non. Ai, a la, ai, a la, la. Marinero de la mar Marinero de la mar, no quiero nada del tuyo, que el mío tiene más tales. Ay, a la, ay, a la, No quiero de tu querer hijo de una panadera, no quiero de tu querer, ni que tu querer me quiera. Ay, a la, ay, a la, ay, a la, ay, a la, Queridiña danche os ollos tamén che me doi os meus, vámonos lavar o río, donde a troita lava os seus. Ai, a la, ai, a la, Sí. Bueno, ahora imos cantar unha canción que para nós é moi importante, chamase O Paseo, e cantaban os presos cando os levaban a pasear. Antes de leválos a pasear estaban presos, e é unha canción que creo que moi reivindicativa e moi sentimental, e creímos oportuno cantalo nun acto como este. Agora, ai, na entrada da cárcel non te poñas a chorar, onde non me quitas penas, ai, non mar veñas a dar,
estou preso na cárcel. Non teño pena por eso, nin deixo de ser quen son, nin son o primeiro preso, ai la la. Preso na cárcel estou, Arrimada a unha columna, e ti non me ves a ver, corazón de pedra dura, ai la la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Qué pinchado ya, ¿no? Ya. Mira, yo eso... si pinchas a falla, subo para arriba, ¿vale? Otra más, ¿eh? Moi boa tarde, un placer estaros aquí en Compostela. Hai marea? ¿O no? Bueno, un gusto estar aquí compartindo este peche de campaña con xente como Yolanda, como Xosé Manuel Beiras, que tanto levaron a voz digna do pobo asoballado por recortes de Feijóo no Parlamento de Galicia, os compañeiros de batalla e os tres tenores, Martiño, Xulio, tamén un placer estar hoxe con vos, e cos nosos fantásticos candidatos e candidatas. Eu creo que temos que apelar a esa ira e a esa valentía para o día 25 ir todos ás urnas e cambiar o modelo de política actual. O 30 de xuño, cando comezou o movimento de Marea, conseguimos armar unha candidatura plural, renunciando con xenerosidade a moitas cousas, moita xente,
para conseguir esta unidade en torno á unidade popular que realmente representa a toda a ciudadanía. Temos, afortunadamente, un grandísimo candidato, unha persoa valente que deu un paso decidido, unha persoa honesta, que se ve na súa cara a honradez, a capacidade de loita, e temos o día 25 unha cita, pero non esquezades, o día 25 non remata. En Marea chegou para ocupar o lugar da esquerda rupturista durante moitísimos anos e en Marea chegou para quedarse, para construíla entre todos e todas. Así que, hai Marea! E vexo unha persoa que, junto con José Manuel Beiras, levou durante varios anos a dignidade nos seus ollos, nos ollos da xente no Parlamento de Galicia. Yolanda Díaz. Hai Marea, hai esperanza e o único que vai derrotar o medo que temos son os nosos soños. Dígavos que os nosos soños están á altura das vosas necesidades e dígovos que imos encher de votos, de ledicia, de ilusión, de cariño, de proposta o día 25 para decirlle a Alberto Núñez Feijóo que nunca máis, que non son os nosos, que non nos representan. Mirade, esta mañá o presidente do goberno en funcións dicía que Luís Villares non iba a poder exercer nunca máis a maxistratura. Eu dígolle ao señor Rajoy que o único que non vai poder volver á súa profesión vai ser el, porque probablemente acaben todos na cadea. Luís Villares ten decencia, honestidade e vai gobernar o noso pobo. E mirade, amigos e amigas, non acaba hoxe a campaña acaba o día 25 votando, pero pídovos a toda esa xente de ben deste país que vos levantades todas as mañáns, os que tedes traballo ás 6 da mañán para traballar, que vaiades a votar, aos que están en desemprego e vos levantades igual para ir a buscar emprego, que vaiades a votar, aos preferentistas, que lembredes que nos estafaron, que son unos golfos, que vaiades a votar, as mulleres deste país, dígolles que sin nós non hai revolución. Ben o sabe Luís Villares, as mulleres todas a votar. Dígolles aos labregos, as labregas, as que están sufrindo as consecuencias do PP, que vayan todas a votar. A xente do mar, a xente que sufriu por mor de Alberto Núñez Feijóo. Dígolles aos bombeiros deste país privatizados que vayan a votar, aos funcionarios, ás funcionarias que foron recortados cruelmente por Alberto Núñez Feijóo, que vayan a votar. E remato, amigos e amigas, non hai nada máis imbatible que os soños. Soñemos, hai Marea, venceremos. Vou dar palabra a unha persoa que din del o destacan pola súa intelectualidade. Eu digo vos que o que máis me impresionou de José Manuel Beiras foi como traballaba e como defendía e como miraba con eses ollos as limpiadoras deste país con un agarimo que ninguén o facía, como aos de abaixo os trataba con respeto. Ese creo que é o mellor José Manuel Beiras, o que se enfrenta aos de arriba e os que quere aos de abaixo. Deixo vos con el. Adiante, hai Marea. Imos ao gallofe por unhas razóns primidas, porque aquí é importante que escoitedes a Luís Villares, que é o próximo presidente da Xunta de Galicia, un magistrado incorruptible, que nun país destruído e onde se impuxa a injustiza vai facer xustiza dende o Parlamento
e o Goberno da Xunta de Galicia. E, en segundo lugar, porque imos a Gallope para chegar a San Caetano, e iso que importa o día 25. Só vos vou marcar 4 fitos na loita democrática do pobo galego no último século, dende hai 100 anos exactamente, que para min marcan fitos, entre outros moitos que houbo, que nos conducen até aquí. O primeiro, hai 100 anos, as Irmandades da Fala. Foron pioneiras a Irmandade da Fala da Coruña e a Irmandade da Fala de Compostela, precisamente as dúas cidades xemeas, agora gobernadas por Martiño Noriega e por Xulio Ferreiro, e, por lo tanto, gobernadas por todas e todos vós, por os cidadáns erixidos en protagonistas, e iso foi en maio do 16. E construíron o primeiro proxecto nacional en institucións, a Asamblea Nacionalista de Lugo 18. A primeira vez que se establece un Estado galego nunha estrutura federal confederal a nivel da Península Ibérica e onde xa lle daban o voto ás mulleres cando ainda non se lle daban en Europa. Esa é a nación artellada. O segundo é nunca máis. No inverno 2002 ou 2003, eu dixera no Parlamento de Galiza que daquela esborrallouse o Estado e emerxeu a nación, os cidadáns. En realidade é a cidadanía do común en pé a defender o país, a defender os ecosistemas da beiramar e a defender as clases populares por si mesmas, que eran as únicas que daban contido a nosa nación. Por lo tanto, temos a nación e temos a cidadanía. E nunca máis foi precisamente o comenzo desta etapa en que o protagonismo dos cidadáns do común desembocou no que foron as mareas municipais, a primavera de 2015, a primavera galega, as mareas municipais de unidade popular, e esa vez os cidadáns e as cidadás protagonistas no goberno dos concellos para botar fora ao partido podre, ao partido patibulario, ao partido que esmaga os cidadáns, ao partido que debía estar todo el metido no trullo como corresponde. E agora estamos logrando 2006. É a grande marea galega, é En Marea, é a síntese dos combates precedentes que nos conduciron hasta aquí. É a nación e os cidadáns protagonistas na conquista e no exercicio do poder político no Parlamento e no goberno galego, e no roteiro de darlle o finiquito a putrefacta segunda restauración borbónica para establecer os dereitos dos cidadáns como é debido nun marco republicano, que ese é o norte que nos ten que guiar a todas. Esta é unha etapa e para eso Luís Villares é o líder desta organización, é o líder que temos que poñer o domingo con unha maioría no Parlamento de En Marea e presidente da Xunta de Galicia para restaurar o Estatuto de Galiza que foi destruído por estes e para abrir o camiño ao cambio do marco constitucional no que podamos ser un pobo libre e fraterno con todos os demais povos do Estado. Nada máis. Un placer hablar a continuación de José Manuel Beiras e un placer falar diante de todos e todas vos. Si chegamos hasta aquí, hoxe é grazas a todos e todas vos, evidentemente. Foi gracias a esas organizacións políticas que souberon dar un paso valente, que souberon apostar pola incerteza do futuro, que souberon apostar por unha aventura, que souberon apostar por unha En Marea como ferramenta da ruptura democrática dende abaixo, que souberon apostar por recuperar o futuro para a política, que non é a política senón mirar para o futuro, senón apostar por o futuro, que non é a política senón recoller o legado dos nosos avós, ese legado que nos leva a mirar para diante e a mostrar toda a nosa paixón por ese futuro que estamos a piques de conquistar. E foi grazas tamén a moita xente boa e xenerosa, esa xente
que conformou ese proceso exemplar, ese proceso de mareas en común, ese proceso de democratización e ampliación de Marea, esa xente que apostou contra a resignación, que apostou contra as certezas, que apostou contra si mesma e contra o seu propio instinto de conservación para lograr esa ferramenta de confluencia, esa ferramenta que representa o espírito que levou a Martiño Noriega a Compostela Aberta a gobernar na Coruña, que levou a en Santiago, que levou a Jorge Suárez a gobernar en Ferrol. Quero facer a todo o mundo alcalde da Coruña últimamente. E que levou a Marea Atlántica a gobernar na cidade da Coruña. Ese é o espírito que anima hoxe en Marea. Ese é o espírito que nos vai facer conquistar a Xunta de Galicia e facer a Luís Villares presidente do noso país. Ese é o espírito da responsabilidade, da cooperación e do federalismo. Ese é o noso espírito. O 30 de xullo soñamos xuntos e xuntas en Vigo. O 30 de xullo comezamos a construir esta ferramenta de ruptura democrática, esta ferramenta de revolución democrática. O 26 de setembro non só imos a comezar a conformar un goberno xusto para a xente en Galicia, imos a conquistar o goberno do noso país, sino que ademais vamos a rematar de construir esa ferramenta popular para cambio que é Marea, esa ferramenta que recolle o espírito das mareas municipalistas, esa ferramenta que recolle o espírito do 15M, esa ferramenta que recolle o espírito da multitude multicolor que forma o noso país. Esa é a nova ferramenta, esa ferramenta que vai permitir que en maio, a primavera de maio, chegue ata setembro, que esa primavera que non quere rematar, esa primavera que vai encher de votos de Marea as urnas o próximo 26 de setembro. E remato xa. Dicía Salvador Allende, la historia es nuestra y la escriben los pueblos. Este domingo imos a escribir la historia outra vez. Este domingo imos conquistar a Xunta de Galicia. Este domingo imos levar ilusión ás papeletas. Porque sí, porque desta vai, porque somos Marea. Porque hai Marea. Cando falamos das mareas municipalistas, lembrámonos da Coruña, de Ferrol e de Santiago, pero hai que lembrarse de todas esas vilas onde a xente está tamén resistindo desde hai moito tempo e demostrando que tamén nas vilas se pode gobernar de outro xeito. Un exemplo, o alcalde de Manzaneda, exalcalde de Manzaneda xa, David Rodríguez. Gracias, compañeros. Son David de Manzaneda. David Rodríguez Tevez, exalcalde do meu pobo, músico, cooperativista, labrego, bombeiro forestal, pai de 2 nenas. Dicía meu pai que home de moitos oficios malo, pois ese son eu. A partir do día 25, xunto cos compañeros que estamos acá arriba e con Luís Villares como presidente, serei membro do goberno da Xunta de Galicia que vai impulsar as políticas que recharán cos anos de goberno do señor Feijóo. Como cooperativista, Nunha economía na que primen as persoas e o fin social sobre o capital, a promoción da solidaridade interna entre os traballadores e entre as traballadoras e por extensión co resto da sociedade, o compromiso co desenvolvemento local e a igualdade de oportunidade entre as mulleres e entre os homes. Como bombeiro forestal, dicirlle ás nosas compañeiras que sigan loitando como ata agora e que pensen que outro tipo de xestión forestal e modelo de loita contra lumes para protexer os nosos montes pronto ha de ser posible. E a partir do día 26, as mulleres e os homes que conformamos a candidatura de Marea, xunto con toda vos, porémonos a traballar para facelo verdadeiramente efectivo. Dicía días atrás, ao pé da Burga, cando presentamos a candidatura de Marea por Ourense, que non podíamos permitir ningún día máis na Galiza os continuos ataques do partido podre, como ben di o mestre Beiras. A nosa cultura e a nosa lingua son atacadas, a prostitución do noso símbolo de identidade e a merma da autoestima como pobo. Únese ao interior a emigración das nosas xentes, o ermo demográfico da Galiza,
os ataques sistémicos que está a sofrir a nosa pesca, o noso agro, a nosa gandeiría, a nosa contorna natural xunto co noso patrimonio material e inmaterial. Fai falta un día inteiro para enumerar os 7 anos desde o goberno do Partido Popular e somos conscientes de que outros 4 anos máis non nos deixarían na UBI senón xa na morgue. Está na nosa man revertir esta situación, mas para elo compre que enchamos de contido as nosas propostas. Como ben decía o noso compañeiro Xulio Ferreiro, se de historia se trata, a nosa historia vamos a facela nós. Como vedes, hai vos moitos que moito falan de nós porque pouco ou nada teñen que decir deles. As nosas propostas e a súa formulación atravesaron unha serie de fases ata concretarse no que a día de hoxe conforma unha sólida alternativa en clave de ruptura co desgoberno do señor Feijóo. Somos agora, en setembro de 2016, o ancello dun pobo que mama do legado que daqueles que desde o Monte Medulio, desde a loita Forais, desde a loita Xirmandiñas, deixaron semente de vencer. Hoxe, sen medo, arroupado con todos vós e con todas vós, digo que hai marea e que o día 25 escribiremos as notas necrolóxicas do Partido Popular na Galiza. Moitas grazas. Agora, compañeros, é un honor para min presentar a compañeira que vai vir agora, a candidata número 2 por a provincia de Lugo. Paula Verao, unha compañeira que mamou da terra e das raíces do seu povo. Deixo-vos con ela. Paula Verao. Boa tarde, eu tamén son música como Davide e vimos da mesma terra das beiras do Sil e digo vos que ali no interior da Galiza este 25 tamén se van a abrir las anchas alamedas por donde pasará el hombre nuevo, como sucedeu nas cidades cos alcaldes que aquí temos sentados, como sucedeu este maio de 2015. Eu levo toda a campaña cunha caixa que xa non vos vou ensinar. É unha caixa que está por aquí, que é a caixa que considera o señor Feijóo que nos debe dar as mulleres para que nos animemos a ter fillos. O señor Feijóo debe saber que as mulleres non precisamos que nos animen a ter fillos, precisamos servizos, precisamos traballo, precisamos vidas dignas na nosa terra, ese é o que precisamos. É por iso que levo toda a campaña falando de coidados sendo unha muller, como non, porque xa sabedes que somos as mulleres as que máis nos ocupamos desa parte tan invisibilizada pero tan necesaria para manter a vida, para manter as sociedades, é o que fai que estemos en pé aquí, ese traballo de tantas mulleres anónimas que non recibiron cartos por el. Por iso, en Marea leva no seu programa unha estrategia de socialización de coidados, para que nunca máis sexa ese un nicho de traballo ultra precario, sexa un nicho de sumisión das mulleres. Por iso, sabedes que para iso os coidados hai que visibilizalos e por iso tamén en Marea leva no seu programa unha proposta de memoria histórica específica das mulleres e quero hoxe aquí, xa que estamos nesta praza, lembrar a unha muller da miña terra, Lucía Fidalgo, que no século XVII malvivía como podía e tiña que exercer a prostitución para poder vivir. Foi aquí nesta catedral condenada por bruxería. Por iso, como nos reclamamos as netas desas bruxas que non poideron queimar, por iso lembramos aquí a Lucía Fidalgo e dicimos que por elas, polas que foron, pero sobre todo polas que estamos aquí e polas que serán, polas nosas fillas, queremos un país xusto que nesta hora, nesta terra, neste país, agora mesmo o representa en Marea e o representa Luís Villares. A caixa desmantelada de
Feijó pode significar moitas cousas. Pode ser a metáfora da desfeita, a metáfora dese goberno que xa está desfeito porque non ten legitimidade social, pero tamén pode ser a caixa de Pandora, un mito patriarcal, por certo, que non imos agora contar, pero na caixa de Pandora escaparon todos os males do mundo, pero quedou unha cousa guardada, quedou a esperanza. A esperanza, como dixen, a esperanza de En Marea, a esperanza de todas e todas vós, porque non sodes ninguén de vós menos que os que estamos aquí sentados, nin menos que a persoa a que vou presentar. Falábamos de xustiza, falábamos de esperanza, de abrir esas anchas alamedas. Aquí Martiño Noriega abriu unas en Compostela e con el vos deixo co voso alcalde. Boa noite, Compostela, capital do país, lugar de encontro, Marea de Pedra, historia e dignidade. É realmente emocionante estar aquí hoxe aquí compartindo con todos e con todas vós este acto. Nesta praza, vixiados pola berenguela, co decorado, cara atrás, da Casa do Cabido, con esa muller que aí arriba da fonte, cunha estrela, representa esta cidade, e con esas portas, detrás das vosas costas, que ainda que vos digan que é imposible o cambio político, no 1499 saíron un botafumeiro por aí disparado polas portas cara fora. Nesta praza, na Praza de Praterías, pisamos a memoria. Pisamos a memoria de Sacha Pérez, de María Leve, de Rosalía de Castro, vilipendiada por ser diferente, por exercer de muller, por exercer de poeta nesta cidade. Pisamos a memoria de Los Porteiro Garea, fundador das Irmandades, dun estudiante de medicina que tamén camiñaba por aquí, Daniel Castelao, de María Miramontes, de Ángel Casal, o último alcalde republicano desta cidade, de Otero Pedrallo camiñando con estudiantes universitarios entre os cales atopaba Xosé Manuel Beiras, de Roberto Vidal Bolaño, de Isaac Díaz Pardo. Pisamos a memoria de revoltas estudiantís nos anos 60, nos anos da Lou, do Nunca Máis. Pisamos a pedra por onde pasou a xente do 15M, por onde se reúnen cada 1º de maio a xente que reivindica os dereitos laborais que esta xente do PP rouboullos estes últimos anos. Porque ten mareas queren asesinar o mar. Eles, que queren nos desanimados, pero nunca nos terán derrotados, que nos queren divididos, pero hoxe aquí, que nos teñen en común, que nos queren amnésicos, pero que aquí estamos, ca memoria intacta a curto, a medio e a longo prazo. E por iso mesmo, este domingo, este 25 de setembro, axustaremos contas coa súa injustiza, todos e todas. Imos axustar contas coa súa injustiza. Que non nos escriban a historia, escribámola nós. Reivindiquemos unha primavera de unidade popular nesta autonía que comeza. Reivindiquémola a partir do domingo e comencemos a construíla entre todos e todas. Queremos ser un proceso de unidade popular representativo da maioría social agredida, que reflita esa maioría social dentro da súa pluralidade, dentro das súas contradiccións, dentro da súa esperanza, dentro do seu desexo dun futuro diferente para este país, para os que estamos aquí, para os nosos fillos pequenos, para os que virán nas vindeiras xeracións. Temos ese deber, deixar un mellor mundo do que nos deixaron, e por eso estamos aquí reivindicando esa esperanza. E o imos a facer, liderados por unha persoa insobornable, dun valor innegociable, que ten amosado que era un valor engadido nesta candidatura de unidade popular como é Luís Villares. Gracias, Luís, por todo o que fixeches estas semanas. Gracias polo teu paso. Luís, sinto comunicarche que hai unha casa en Montepío aberta para o pobo que a partir do domingo será a túa nova residencia aquí nesta capital do país que é Santiago de Compostela. Porque sí,
Porque hai marea. Porque temos que termar da marea. Marea alta. Deixo-vos cunha persoa representativa desta policromía. Deixo-vos con Carmen Santos. Moitas gracias, Compostela. Ola a todos e todas, é un inmenso placer estar neste sitio cheo de tan boa xente, tanto deste lado como dese outro lado enfrente. Dende logo, eu cando estudiaba aquí en Santiago nunca imaginei que ao final iba a acabar aquí, neste escenario, en esta situación. Veño dunha parroquia, formei parte do meu pensamento político ali, formei outra parte do meu pensamento político aquí nesta cidade. Despois tuven que emigrar, como tantas de vós, por non ter esperanza nin ter futuro na terra que amo tanto, e despois tuven a sorte de poder volver a unha cidade obreira donde vimos a decrepitude e o maltrato da crise na súa máxima expresión. É por iso que non había máis excusas, había que dar un paso adiante en outras épocas da miña vida, donde non quisen tomar partido pola situación, vivín o non aló, vivín o nunca máis, vivín o non a guerra, pero do lado do que estades vós, porque formo parte dese 99% que leva tantos anos e tantas décadas sufrindo a esta xente. Esta xente temos que sacala das institucións, temos que devolverlle Galicia á xente, temos que devolver a Galicia o poder sobre si mesma. Eso vai a ser o único garante de que podamos vivir con dignidade. Estamos vivindo nun momento histórico, como que moitos dos nosos pais e nosos avós viviron, e non podemos desaproveitalo. Algo estaremos facendo ben cando o Partido Popular leva toda a campaña botando campás a sonar, pero ao mesmo tempo viven facendo a campaña ao noso rebufo, contestando a cada unha das nosas acusacións e incluso imitándonos a campaña electoral dunha maneira que hasta é ridícula. Entón podes estar contentos, porque dende logo que o estamos facendo ben cando destilan medo e destilan preocupación. E non hai máis que ver ao señor Feijóo, que onte se anunciou que vai a ter o seu fillo no hospital público. Non sabemos en cal, pero vai na terna pública. Se anunciou formalmente. Solo vos digo, para rematar, porque creo que xa está todo dito, isto non é o fin da campaña, é o inicio dun camiño de moito tempo que temos que percorrer xuntos e xuntas, porque sin vos sería imposible chegar ata aquí. É un camiño que temos que lembrarlle daqui ao domingo e despois do domingo, que lembren cal é o alcance das maiorías absolutas destes tiranos, cal foi o alcance das dúas maiorías absolutas do señor Feijóo, cal foi o alcance da maioría absoluta do señor Rajoy, desmontar cada unha das súas mentiras, cada unha das súas promesas incumplidas, como ao día seguinte ou semana seguinte de que ganan as eleccións, xa fan xusto todo o contrario do que prometen. Lembrémoslle a cada unha das persoas o que os fixeron sufrir neste país. Lembrémoslle cada un dos seus recortes, lembrémoslle cada un dos casos de corrupción, poñámoslle nombre ás súas políticas, os nombres de cada unha e cada un de vós que seguramente sufristedes en carne propia a súa corrupción e a súa indecencia. E por suposto que podemos ofrecer á nosa xente, podemos darlle un futuro á nosa xente. Por eso vos pido que vaiades todos a votar, que levedes a toda a vosa xente a votar, que vayamos desde as cidades hasta a máis pequena parroquia e aldea, cos nosos maiores, que os acompañemos para que non teñan medo, porque só lles funciona a política do medo e da mentira. Pero nós, cando imos a votar, somos moitos máis ca eles, somos moitas máis ca eles, e nos merecemos, claro que sí, un país xusto e un presidente decente como Luís. Así que moitísimas grazas, moito ánimo e sorride, porque hai marea, moita marea, e pa moitos anos, moita marea. Ahora dolle paso a un compañeiro fraterno que mostra. Ele é un home-muller, ademais. Amosamos a riqueza, a mestizaxe e o grande que este gran proxecto que é En Marea, que é o compañeiro Antón Sánchez, que de verdad é un orgullo estar neste proxecto con el.
empezar, un clásico. Feijóo, ponte flotador que ven a marea. Hoxe li unha entrevista persoal a Luís Villares na que decía que unha vez que entrou na xungla da política xa non tiña tempo para comprar, para coidar das plantas dos tomates. Por iso traiolle uns tomates negros de Santiago, para que os plante na cara sur de Montepío. Está ben, pase, que deixes a magistratura, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, e te metas na selva da política, te arrisques tamén a ser vilipendiado pola dereita cavernaria deste país. Pase eso, pero que descuides as plantas dos tomates, non. Xa rematei a campaña anterior con Ague cunhos tomates negros, que son os tomates que non son moi grandes, non son moi bonitos, pero que son auténticos e teñen sabor. Hai outros tomates que brillan moito, son moi grandes, pero non saben a nada. Eu quedome co sabor e ca autenticidade de Marea e de tomate negro de Santiago. Quería simbolizar tamén neste tomate, cando falei na Coruña sobre o proceso de descubrir a variedade nunha aldea perdida de Ourense, vai ti a saber como acabou chamándose negro de Santiago, debe ser o centralismo tamén. Xente que o descubriu, que seleccionou a semente, que dixo aquí hai algo que vale a pena, que o propagou, que falou con cooperativas, xente que formou cooperativas, xente que fixo campañas de marketing. Toda esa xente fun explicando, era xente con talento, creativa, comprometida, que estaba fora dos circuitos do poder dominante, pero en cambio era unha xente comprometida, con talento. E ese é o país que eu quero, é un país que nunca foi derrotado, un país que sigue traballando todos os días. E ese non é o país que vexo no Partido Popular e no señor Feijóo. Eu o que vexo aí é o desprecio polo propio, o modelo da injusticia e a desigualdade. Vexo paro, vexo precariedade, vexo a crise demográfica, vexo o agasallo de todos os oligopolios e os amigos, vexo a creación de cidadáns e cidadás de primeira e de segunda, segundo sexan do Partido Popular ou non. Eso de si eres del PP, si non eres del PP, jódete, eso se vai acabar. Vexo o jódete os parados, vexo a Pikachu, vexo a Pokémon, vexo a Campeón, vexo a Carioca, a Orquesta, Bárcena, Soria, Rato, vexo a Louzán, a Pachi de Lucas, a Marcial Dorado, vexo, dime con quen andas e direiche quen eres. Vexo a corrupción como forma de goberno. Nós, en Marea, apelamos ao mellor das persoas, non ás nosas miserias. Sabemos que outro futuro é posible, estamos dispostos a pelexalo, como estamos pelexando e como loitaron estes anos os preferentistas, as plataformas antidesafiuzamentos, as plataformas pola sanidade pública, polo ensino público, como loitaron as víctimas do Albia, os mariñeiros do cerco, as mariscadoras, a xente de Corcoesto e toda esa xente que se lle xuntaron en torno a elas para defender un futuro sin contaminación e sin espolio no noso país, como loitou a plataforma de mariñeiros galegos en Noruega, Long Hope, sin descanso, con intelixencia e con dignidade sempre. Loitaron os preferentistas. Loitaron a plataforma de enfermos da hepatite C con noso Quique Costa ao frente. E como loitou toda a vida Xosé Manuel Beiras. Beiras, en xullo de 2012, desatou o Big Bang político que comezou a expandir un novo universo que vai solidificando en Marea, precisamente para reunir nun proxecto político a todas as persoas agredidas polas políticas criminais neoliberais.
En Marea trata de ser unha resposta defensiva ante o modelo da injusticia social de Feijóo, Rajoy e Merkel, pero non debe de ser só defensiva. Somos capaces de construir outra sociedade e outro país. Temos un país rico, pero ese país aínda non é noso. Temos que conquistalo e facer del un país xusto. O domingo daremos un paso de xigante, porque estamos en pleno efecto bola de neve, pleno tsunami democrático, e cada vez máis e máis xente se engancha en plena proxección xeométrica e imos a derrotar o Partido Popular no seu feudo histórico. E que pasen o banquillo e dádelle as acepcións que queirades a esa palabra. E a futbolera tamén, claro. E o domingo Luís Villares será presidente. Deixovos con el unha honra que tiven e que terei, espero, durante os próximos anos, compartir con el momentos de loita, de combate, compartiremos con ele e con moitos máis compañeiros. El representa en unha persoa a En Marea, representa a honestidade, o compromiso e a valentía de dar pasos adiante cando é necesario. Moitas gracias, Luís. A En Marea! Empezamos ben. Nin farrugo con este tono. Boa noite, amigas, amigos. Boa noite, Compostela. Boa noite, Galicia. Así neste tono, sí, non? Ben. Vamos facer unha viaxe agora de final de meeting, de final de campaña. Nesa viaxe, nun momento determinado, van sonar as campás. Non van ser estas, van ser outras. Van ser as campás do camiño que estamos facendo. Cando soen as campás, teremos que tomar unha decisión, porque as campás, como a berenguela, durante moito tempo, en todas as cidades, nas vilas, nas parroquias, marcaron un destino. Un destino do que xa sabe escrito. Ding, dong, ding, dong. Era sí, non, sí, non. Era un destino que xa nos viña marcado. Era como se houvese alguén ou algo que nos marcase por onde tiñamos que ir e onde era o sí e onde era o non. Como se non puidésemos decidir o noso futuro. Como se non podésemos decidir o noso destino. Por unha vez na historia, ou por dúas, ou por tres, pero hoxe, o domingo, por primeira vez na historia, imos collernos as campás e imos decidir se sí ou imos decidir se non. E no medio dese camiño, cando vos pregunten, me diredes as preguntas do destino, se será sí ou se será non. Vai ser a complicidade que gardemos durante esta noite. Compostela, amigas e amigos, nunca foi final de nada. E moito menos do Camiño de Santiago, sinto dicir, a pesar de que montastes aquí o tenderete, que, como todo mundo sabe, remata en Fisterra. Por o seu nome está. Así que, aló, en Fisterra comeza a nosa viaxe. Situádevos en Fisterra, no cabo do mundo, e pechade os ollos. Estamos aló en Fisterra, ollando o mar. Vemos ao lonxe o barco partido, vémolo estragado, estragando o mar,
o noso medio, enchendo todo de chapapote. Unha mancha negra que o cobre todo, a negrura da noite do Partido Popular. Recordade, estamos doídos, estamos indignados. Entran ganas de rabear, entran ganas de chorar, pero non hai tempo, hai que reaccionar. Cos ollos cheos de bágoas, dobramos o lombo e as nosas mans núas recollen o chapapote. Está mollado, fai frío, danos igual, as nosas gorxas irrítanse. Collemos frío, collemos catarros, collemos infeccións, danos igual, tanto nos ten, porque o importante é salvar o mar, é salvar a vida, é salvar o ben común. Non nos coñecemos, non coñecemos os que están cerca, non sabemos quen está recollendo o chapapote canda nós. Danos igual. Tal vez non coñezamos os mariñeiros que vemos ao lonxe subidos nas súas barcas apañando co aparello chapapote. Tal vez non coñezamos as mariscadoras, tal vez non coñezamos as redeiras, tal vez non coñezamos a xente que nos rodea e que canda nós se mancha de chapapote, tanto nos ten, son irmáns, porque teñen as maus marchadas de chapapote igual que a nós, son irmáns. E cos ollos cheos de bágoas, como os nosos soños, recollemos o chapapote. Cando rematamos de limpar, berramos. E cos pés mollados, mirando o ceo, exclamamos: nunca máis! De súpeto, abrimos os ollos. Estamos en Fisterra, estamos fronte ao mar. Xa hai un mar limpo, un mar cristalino, é natureza, é auga, é vida. E parecía imposible. Pensábamos que non podíamos acabar ca negrura. Parecía imposible, pero fixémolo. Volvemos a tornar o mar limpo. Cas nosas mans fixemos o que parecía imposible. Fixémolo nós sós, sin o mar, sin o barco, sós, sin o goberno popular, sós, todas e todos nós, sós, o que parecía imposible, sen subvencións e sen medios. Limpamos a negrura do noso país, limpamos a negrura do noso país por compromiso, porque queríamos que era o que había que facer, porque era o xusto. E agora, en Fisterra, mirando o mar, estamos na fin do mundo. Estamos na fin do mundo ou non. Convencéronnos de que isto era o fin, de que Galicia era o fin, de que Fisterra era o fin desde o tempo dos romanos, é o fin da terra, é o fin, de que Galicia era o fin, pero non. Enseñou unha vez Manolo Rivas que todo é un problema de perspectiva. Dixo do galego na escaleira, sempre se decía de nós, que os galegos na escaleira non sabía se subíamos ou baixábamos. Dixe, oiga, é un problema do que mira. Os galegos sabemos ben se subimos ou baixamos. Abonda de tópicos, abonda de fatalismos con o noso país, abonda de dicirnos que non, que non, que non. Pois sí, claro que sí. Tratáronos de convencer de que éramos o final, pero non, éramos o principio. Como podíamos ser o principio? E ben doado. Estamos mirando cara ao mar en Fisterra. E se nos damos a volta? Se nos damos a volta e o mar nos queda atrás, se abre diante de nós Galicia. Ábrese diante de nós Europa, ábrese diante de nós o mundo. Somos o comenzo de Europa, somos o comenzo do mundo neste momento. Aquí non acaba nada, isto é o principio. Isto é o principio de Europa, así de doado. Somos, hoxe e dende hoxe para sempre, o comenzo de algo grande. Non podo berrar.
Somos o comezo de algo grande. Fisterra non é o final, Fisterra é o comezo. Aquí vai un chiste dedicado a Tina Núñez Feijóo. Sí, cuidado, Estos días ando un pouco obsesionado co trilingüismo para esconder a prohibición das matemáticas en galego. Pois xa sabes, para ti, Feijóo, Fisterra, first terra, primeira terra. Vale, de aquí para o resto do mundo. Non voto a que meñareu dende a fin do mundo cara a Galicia, cara a Europa, comezando esta viaxe só. Non o fago só, non o faz tú só, non o facedes vos sós, non o facedes vos solas nin solos. Facémolo todas e todos xuntos. Toda a xente que fixo a viaxe posible de En Marea, máis de 120 mareas municipais, varios partidos políticos, miles e miles de persoas, 3.000 no primeiro momento, logo 9.000, logo 11.000, logo 12.000, logo 2.000 voluntarios para a campaña e a pre-campaña electoral, máis de 15.000 persoas nun dos procesos participativos máis importantes da historia da democracia en Galicia. E estades aquí, sodes todas e todos vos, somos Marea, somos Marea. Parabéns a todas e todos vos. Isto é un éxito que continúa o día 25 ca Marea Popular, a que protagonizamos nós e non a Santa Compaña Popular, que irá en breve o banquillo, tal vez da oposición, tal vez doutra oposición. Así que camiñamos, sumando, escoitando e aprendendo. Na nosa marcha, nesta marcha cara ao futuro que comece Fisterra, que ven arruimando con toda Galicia, segue para adiante, seguimos no futuro sumando xente. Veñen con nós moita xente, non só somos 15.000 que facemos esta candaina, veñen con nós os mariñeiros do Cerco, do Barbanza, das redeiras e as mariscadoras, na Pobra, en Ribeira, da xente do Cerco, da xente do mar, que defende a ría, que parou decididamente a lei da acuicultura para que non lle roubasen a súa riqueza e non acabasen ca nosa vida no mar. Veñen os do Cerco e veñen marcando o paso máis valentes e decididas que ninguén, as asociacións de vítimas de violencia machista, os colectivos de mulleres feministas que nos amosaron antes que ninguén cal era o valor da igualdade por riba dos demais e o valor da dignidade fronte ao machismo, fronte a ese rinchado porco de pé que sigue no Ourense e pasaron 14 días de campaña electoral sin ser cesado polo seu cómplice. Son Marea canda nós, os traballadores de Alcoa, que queremos producindo con electricidade a prezo razoable e completando a cadea de manufactura de aluminio do noso país, xerando así emprego de calidade e unha maior plusvalía e calidade no posto de traballo. Escóitanse nesta grande marea os risos das nenas e nenos do ensino público que xa teñen así mochilas cargadas de futuro e a partir do 25 con libros de texto gratuitos e comedores escolares en condicións dignas tamén para conciliar a vida persoal e familiar dos pais e nais. Acompañan o camiño as chocallas das vacas de leite dos gandeiros cos que construiremos unha industria de transformación láctea que incremente as rentas agrarias do rural do noso país. E veñen as batas brancas da sanidade pública, de Burela a Vigo, para que ninguén quede sen atención médica nesta travesía da dignidade, como a que lle representaron cada día, que presentaron cada hospital, sen medios ou privatizado, co seu esforzo para que a ninguén lle pasase nada e a ninguén lle faltase de nada, a pesar do noso goberno. E sentimos de verdade como Marea, chegar tarde neste camiño para aqueles que xa non están con nós porque o Partido Popular lles negou a medicación que necesitaban.
non deixan nin para camiñar as calculadoras, os investigadores e as investigadoras da universidade que claman por maior I máis D máis I para poñer máis desenvolvemento, máis innovación ao servicio do conxunto da sociedade, para poder chegar ao emprego de mellor calidade, para ser vanguarda tecnolóxica e industrial como quixemos ser sempre. Entre tanta feira, entre tanta xente que viaxa con nós nesta marea que venden de Fisterra a Compostela, nesta feira escoitamos o estourido dun avión, estrondo do avión que ven, que trae de volta a esperanza das mozas e mozos que emigraron e que volven de novo ao seu país, porque hai futuro, porque agora sí hai futuro na terra, hai futuro na terra. Ahí está. E aquí, La chica esa está legaita. aquí as agardan as súas avós e os seus avós, os seus pais e nais que agora sí miran o ceo ca esperanza de saber que non marchan, senón que volven para non volver marchar xamais, porque van a ter oportunidades na súa terra a partir do día 25. Escoito as paradas e os parados que están en movimento tamén con esta marea. Están parados, pero están sempre en activo, buscando traballo, buscando unha oportunidade que lles foi negado hasta agora porque preferiron roubar para os seus propios petos e para os seus amigos, en vez de dedicalo ao que teñen que dedicar os fondos públicos, que é garantir os dereitos sociais, os dereitos da cidadanía, mentre a nosa xente estaba no paro e o estaba pasando mal. Devolvede o roubado dunha vez, devolvede o roubado, entregáinos, entregadevos. Veñen tamén nas súas mochilas cargadas os rapaces que cargaron e que acamparon nas rúas e nas plazas do 15M e sumaron maiorías de dignidade que chegou a todos os concellos do país, nalgúns representando a dignidade na oposición e noutros representando os dignísimos gobernos que amosan que é posible soñar un mundo diferente e facelo real. Están as rapaces e rapaces que as mochilas preparadas a acampar, sabendo que se de novo, se é necesario, poden prender cos dereitos das maiorías unha vez máis. Arrozáronnos o camiño, abrindo paso ás traballadoras e os traballadores. Pero antes de seguir, escoito algo, escoito as campás da Berenguela. As campás da Berenguela, avanzamos ao lonxe e escoitamos as campás da Berenguela, son o noso sino, as balandadas din, din, don, son onomatopeias do destino, do sí ou do non, pero a nosa historia facémola nós, non hai destino que nos marque a nosa historia, somos nós que marcamos este destino, somos nós os que decimos sí ou se decimos non. Ninguén nos marca xa a partir de agora o noso destino. Tedes que decidir sí ou non. Queredes recortes? Queredes corrupción? Queredes narcos en yates? Queredes que vos rouben? Queredes Partido Popular? Queredes Feijóo? Claro que non, porque temos dereito a ser felices nun país xusto. Queredes dignidade? Queredes xustiza? Queredes igualdade? Queredes alegría? Queredes marea? Somos marea. Hai marea. Por o noso dereito a ser felices, por un país xusto, hai marea. Que o conto ainda non acabou. Fixéstelo moi ben, estamos facendo moi ben. Acabamos de dar un exemplo ao mundo, acabamos de conectar en directo co mundo e acabamos de lanzar a mensaxe de que a nosa historia escribímola nós. Parabéns! Decía
máis, 5 minutos máis. 5 minutos. Hai que chegar a Compostela. Estamos facendo o camiño, hai que chegar a Compostela. Rozáronnos o camiño. Este camiño que andamos dende Fisterra a Compostela, véñenolo rozando, hoxe máis que nunca, abrindo o paso ás traballadoras e os traballadores de Seaga, que manteñen limpo o monte todo o ano, para que sexa unha fonte de riqueza e non un eucaliptán pensado de eucaliptos e de canguros sin control. Veñen filmando o camiño as xentes do audiovisual, que deixará retratado este momento, o momento da marcha da dignidade a Compostela, o momento da marea facendo historia, que será logo interpretado pola xente do teatro e recollido polas escritoras en lingua galega que soñan mundos que neste caso son reais. Esta marea infinda, porque aspira, ten a ansia de dignidade infinda, a ansia de dignidade dun país que se revolve para non ficar baixo a bota dos que gobernaron hasta ahora, porque a ansia de infinda de dignidade de Galicia tamén é incesante. Veñen o colectivo Transforma, os do Castelo de Monterrey, as cooperativas agrarias de Ribadeo ou as vitivinícolas do Salneso ou do Ribeiro, ven a plataforma de Aldán, o comité de empresa de Navantia, a xente saharaui das vacacións en paz. Veñen todos e todas eles, ninguén nos pode parar, porque somos moitas e moitos, somos demasiados, non se lle pode tapar a boca a todo un pobo o seu exercicio de dignidade. O domingo será o día esencial para esa voz que todas e todos queremos levar libre ás nosas institucións. Pero agora anoitece e vemos ao lonxe, vexo desde aquí ao lonxe, no fondo, un candidato solitario, correndo, fuxindo, un candidato que decidiu prescindir das siglas do seu partido, por vergoña, por iso corresó, Alberto Correcaminos, Alberto Núñez Feijóo. Non pensaríades que iba a cormitin xa, non? Alberto Núñez Feijóo sabía que o Partido Popular sementou esta terra de negrura, de corrupción, de imputados, de ladróns, de acosadores sexuais, de saqueadores do público, e agora querían dar só por Galicia sí, en Galicia sí, a ver se atopaba a saída. Que sí, Feijóo, é por alá, a estación de tren a Madrid é por alá, pero o tren pasa o domingo ás 8 da tarde. Vaite, se non te vas, entre todas e todos te compramos o billete e cando chegues aló, como decimos de Lugo, di que vas da nosa parte, xa verás que ben te tratan. Pero el non escoita, non escoita. Esta vez non foxe de min, non foxe do cara a cara con En Marea, non foxe do cara a cara de Villares, non, esta vez foxe da Santa Compaña. Está perseguido por un Ku Klux Klan de mortos vivintes, con fachos accesos dispostos a arrasalo todo. Son a Santa Compaña Popular que preside o candidato do Partido Popular, a Santa Compaña do Partido Popular que o persigue. Son moitos, pero son sobre todo 6, que representan os 6 pecados capitais. Bueno, os pecados capitais son 7. Pero eu ao lonxe vexo 6 nada máis perseguindo a Feijóo. Vexo a Aznar cas súas guerras e a ira. Vexo a Rajoy sempre en stand-by, no plasma, a preguiza. Vexo a Bárcenas cos seus millóns en Suiza, a avaricia. Vexo a Marcial, sempre insaciable de neve, a gula. Vexo a Barberá cada vez con un bolso máis caro, máis parecido a outro, máis desigual, ainda sin saber como pagalo, a envexa.
e vexo a Baltar, obviamente, a luxuria. E entre todos dan cabo do pobre Feijóo. Bótanse en riba del, poñenlle a túnica e poñenlle un facho na boca. Un facho por facha, bueno. E por fin se reúne toda a Santa Compaña Popular. Sí, toda a Santa Compaña Popular, sí. Con el, o sétimo pecado capital, a soberbia de non ter escoitado a todo un pobo que sufría, a soberbia de non ter escoitado o pobo que é o que máis ordena, o pobo é o que máis ordena, a xente do común, sodes as que máis ordenades, nada por riba do pobo, nada por riba da xente de Galicia, nin agora, nin nunca. Esa soberbia os vai levar a oposición. Esa é a soberbia, ese é o pecado capital de Núñez Feijóo. Nunca máis. Pois aló vai a Tila Núñez Feijóo, o soberbio, purgando os seus pecados populares. No derradeiro convoio do tren do Divino Sainete, pensado por Curros Enríquez hai máis de 100 anos, para este destructor de Galicia. Pero nós somos moitas máis a construir que o que puido el destruir. Por iso vai ser doado reconstruir Galicia con todas e con todos vós. Súmanse este camiño cara a Compostela, do norte, polo camiño inglés, Martiño, Xulio, Jorge, os tres tenores, que foron quen de construir nos seus concellos os primeiros acordes deste fermoso himno á alegría de Galicia que é En Marea, demostrando desde os concellos onde gobernaron que non só predicamos, senón que, como retrataba o grabado de Maruja Mayo, tamén damos trigo que sale das nosas maos, do esforzo, da dignidade, da honestidade, de xestionar ben os propios recursos, porque sí que é posible facer con pouco, moito, para empezar se non se rouba. Sí, é o básico, pero as mans cultivadoras que nos levaron a reducir o déficit mentras ampliábamos dereitos, que nos levaron a abrir bibliotecas, a recuperar para o público bibliotecas municipais, que nos levaron a establecer rendas sociais básicas, que nos levaron a remunicipalización de servicios, porque podemos xestionar mellor que as empresas privadas que se quedan con noso diñeiro. Claro que podemos facelo mellor. E veñen polo camiño portugués Carmen, Marcos e Eva, traendo os surecos urbanos e rebeldes. Veñen polo camiño primitivo e francés, encabeza Paula, Víctor e Manuel. O sabor dun rural con futuro, comarcalizado e vivo. Veñen pola Rúa da Plata, de Ourense, polo leste, a Grande Riada, Miñota, de Ángeles, de David, de Xosantón, amosando que a montaña sabe a castaña e que é verde como a esperanza do noso país. E aquí en Compostela nos damos cita todas as mareas do país, representando esta grande marea da dignidade de Galicia que sodes todas e todos vós, co grupo parlamentario de En Marea. E co mestre, con Xosé Manuel Beiras, o mestre Beiras, que iluminou as corredoiras escuras coa súa luz e coa súa lucidez. A intelixencia política de quen leva dado unha vida inteira ao servicio de Galicia, dos seus dereitos nacionais e sociais e da xente do común. Grazas, mestre, en nome da Marea. Grazas en nome do país. Grazas, mestre.
Aquí estamos, Galicia. Aquí estamos en Marea. E vamos a por todas. Vimos para reconstruir Galicia, para rematar co sufrimento, cos recortes e ca corrupción, para acabar ca era Feijóo, para construir un país xusto, con dereitos sociais, con dignidade, con igualdade, polo dereito ao pan, ao traballo, ao teito, polo dereito a ser felices. O domingo amosaremos ao mundo enteiro que Europa comeza en Fisterra, que a Europa social comeza na Galicia social. Nós marcaremos o camiño a política española, abrindo unha etapa de entendemento de políticas sociais, de dereitos sociais, máis xusta, con unha Galicia máis xusta, e a toda Europa lle chegará a mensaxe clara e toda Europa se levantará con nós. E ao fin do sufrimento dos recortes da Troika estará preto. Por unha vez na vida, as galegas e os galegos non seremos o final, seremos o comezo do camiño, porque, como dixo Xono Boneira, a forza do noso amor non pode ser inútil. Se podemos soñalo, podemos facelo. Non vos rindades, venceremos nós. ¡Ai, Marea!
Estamos aquí polas que serán, polas nosas fillas. Queremos un país xusto, un país... A caricia desmantelada de Feijóo pode significar... Pero peleando, caminando como estudiante que comeza. Reivindiquémola a partir do domingo e comencemos a construir esta xente temos que sacala das institucións. Vexo a crise demográfica, vexo a alzada do entorno, todas e todos nós sós o que parecia. Deixa eu